público, si teñen a ben sentarse, porque é a atitude normal que ten a xente que ven o público que ven esta tribuna. Por iso lle prego si se poden sentar. Non queren sentarse? Lle prego, é a atitude normal que se ten neste Parlamento, son as normas de funcionamento do Parlamento. Por iso lle prego que se poden sentar. Perdón un momento. Gracias, señor presidente. Eu pregueille que se... A usted non lle mandei que se puxeran de pé, pero da igual. En todo caso, me parece normal. Eu estuve facendo unha solicitud razonable. Tampouco teño demasiado interés en que o pleno siga así. Prosiga, cando queira. Adiante. Vou proseguir logo. O grupo parlamentar do BNG é consciente de que é oposición neste Parlamento e que ven aquí facer labor de oposición. Señor Román, visitar os colexios, hai veces que non fai falta que conviden a un cando ven un dali. O sea, somos coñecedores do que pasa nos colexios porque traballamos ali hasta outubro. Tocar a gaita. Non sei que teñen ustedes contra a gaita. Xa que estamos no ano de Rosalía, non, que oín un comentario así peyorativo. Dicía, oíno eu, a gran Rosalía dicía, un repolvo gaiteiro de pano será vestido como un príncipe comprido, cariñoso e falangueiro, ante as mozas o primeiro, e nas cidades sin par tiña costume en cantar alá polas mañanciñas. Con esta miña gaitiña as nenas hei de engañar. Sí. O gaiteiro Rosalián advertía do engano. Non sei se... O gaiteiro Rosalián advertía do engano. Pero aquí hai quen ten interés, digo eu, aínda que o señor Puy non coincida comigo, de seguir botando droga no colacao para un pouco perder o sentido. De verdade, entre a droga no colacao e o gaiteiro Rosalián, eu opto polo gaiteiro Rosalián. Os números, señor conselleiro, son moi bons e aguantan os papeles deles. Non sei se me dará tempo a acabar, porque non dou. Pero solo... Silencio, por favor. Silencio, por favor. Deixen que continúe o señor Pombo. Mire, dende o ano 2009 ao 2011 perderonse na Galiza 1000 funcións teatrais. Non sei, ao mellor parecilles a ustedes que non ten importancia ninguna. Datos do Consello da Cultura Galega, non meus. Dende o 2009 a Xunta de Galicia entendo BNG que avanzou no proceso de desmantelamento da cultura galega e no ataque á nosa lingua e a todo o que nos identifica e define como un pobo con cultura propia. Os resultados están á vista, señor conselleiro. Eu, en nome do BNG, só lle pido que dialogue coas asociacións representativas do sector cultural galego e poñan en marcha dunha vez, por favor, ese famoso plan de actuacións a desenvolver e a defender a promoción da cultura galega. Outro dato, señor conselleiro, vostede sabe moi ben, vostede e todos que aquí estamos, que o 95% do ensino infantil nas cidades galegas desenvólvese e impártese en castelán, a pesar de que se bota droga no colacao ao revés. Pero escoite a sociedade, señor conselleiro, escoite, sí, a Real Academia Galega. Deste humilde diputado nunca oiría chamar españolista a nadie. Para min representa 100 anos de historia. Escoito o seu presidente que dixo onte, comillas, palabras dil, algúns que parece que non lles importa que se extinga o galego, botarían as mans á cabeza se derrubaran o pórtico da gloria, cando o idioma é unha obra moito maior. Dixo o presidente. Xa o tiña dito Castelao hai tempo. Traballe para que a nosa lingua non desapareza. Non desapareza. Señor conselleiro, a merma da calidade do ensino público galego
pola rebaixa dos orzamentos, é coñecida polos traballadores do ensino, sí, é coñecida polos pais e polas mais dos alumnos, polos sindicatos, polos propios estudantes e polas maiorías sociais do pobo galego, maiorías que están vendo como os seus fillos e as súas fillas son excluídos da universidade porque non hai cartos. Eu onte estuve nunha reunión no colexio onde traballan os meus fillos, con xente que está traballando, que non está no paro, E os fillos destas persoas son perfectamente conscientes de que se algún futuro teñen, non vai ser neste país, Eu xa sei que hai cousas que dan rir. Señor Román, o modelo do BNG a nivel educativo está moi claro. Defensa dun ensino público galego de calidade, que poida garantir a igualdade de oportunidade para todos. Aí nos encontrará o Partido Popular se quere falar con nós. No ensino infantil, tamén no rural, na ensinanza primaria e secundaria, na FP e no ensino universitario. Aí pode encontrar o BNG. Para rematar, señor conselleiro, atrévase, por favor, a exercer de galego e a defender os intereses da cultura, do idioma galego e a educación de Galicia, a Universidade de Galicia. Aquel gaiteiro, que a algúns lle fan gracia, se me permiten acabar, un minutillo nada máis, con toda a cordialidade. Solo para dicir que cando a gran Rosalía escribiu este poema, remataba: nas festas canto contento, canta risas nas fiadas, todas namoradas, deranlle o seu pensamento, e el que de amor sedento quixo a todas enganar, cando as viu, dempois chorar, cantaba nas mañaciñas: non señan elas toliñas, non veñan ao meu tocar. Algo que nos distingue daqueles que siguen botando droga no colacao.